hai que cometer erros para aprender, e se non aprendemos seguiremos cometendo erro unha e outra vez. A prensa española non é que cometa erros, a prensa española é que sigue unha axenda e unhas consignas específicas, e entre elas está a de enfocar o debate de Brexit dun xeito e evitar outro tipo de datos que poden ser fundamentales para que Reino Unido permaneza na Unión Europea. Non é o laborismo quen vai salvar a Reino Unido da Unión Europea, non. Non vai ser o laborismo, vai ser Escocia. E vai ser Escocia por qué? Porque ata o de agora todas as enquisas auguran unha saída do Reino Unido da Unión Europea agás en Escocia. E da porcentaxe de votos e da porcentaxe de participación a favor da permanencia que haxa en Escocia, poderase facer un balance que evite que Reino Unido saia da Unión Europea, porque é moi previsible que territorios como Inglaterra, Gales, máis ou menos, pois podan votar, especificamente Inglaterra vai votar mayoritariamente por sair da Unión Europea. A prensa sorprende sempre, non? E onte, por exemplo, celebraban a presencia de Gordon Brown. Para min non é unha boa noticia que Gordon Brown este liderando agora mesmo a campaña pola permanencia en Reino Unido. O señor Solana en Twitter o celebraba, tamén outros dirixentes socialistas, pero parece que desconocen que foi o que pasou en Escocia, que foi o que fixo Gordon Brown durante a última campaña, porque eles alababan as características de Gordon Brown e a participación e intervención de Gordon Brown durante a campaña de independencia de Escocia. Pois iso é algo que non esquece o pobo escocés e que non esquece especialmente a xente que votou que non a independencia. Por qué? Porque Gordon Brown foi o que amenazou a Escocia con sair da Unión Europea se votaban sí a independencia. Gordon Brown foi o que amenazou duramente os pensionistas dicíndolle que a independencia de Escocia implicaría o recorte brutal de pensións. E, curiosamente, pasado o referéndum de independencia, el mesmo votou a favor dos recortes que Cameron fixo os servicios públicos e entre eles as pensións dos escoceses. Gordon Brown foi o que prometeu nunha promesa solemne máis competencias para Escocia, casi federalismo para Escocia. E logo o seu partido boicoteou as competencias e deixounas minimizadas e, por certo, ainda están esperando que llas traspasen. Iso é algo que nunca xamais vai esquecer o pobo escocés. Pero, aparte diso, o que non di a prensa española, e iso que debería explicar, por que o partido escocés, laborista escocés, está como está agora en terceiro posto que dou nas últimas eleccións. Gordon Brown non é unha figura benvida en Escocia, non vai ser unha figura que vai ser agradable de ver mediáticamente. Gordon Brown o único que vai provocar é que haxa máis abstención e que haxa máis voto a favor do Brexit. Pero, bueno, iso é o que non vos queren contar. Está a cousa moi complicada. Eu, a día de hoxe, estou convencida de que vai haber Brexit. E a única esperanza que hai é que voces como a de Alex Salmond deixando co cuo aire a Boris Johnson cas mentiras da campaña pro Brexit, ou Nicola Sturgeon que fixo o mesmo durante o debate que fixo con Boris Johnson, ou Liam Wood no seu territorio, ou Jeremy Corbyn tamén, aínda que con as súas historias, pero Jeremy Corbyn. É dicir, esas son as voces que van a poder evitar que Reino Unido pois permaneza na Unión Europea. A ver o que os contan destes días, porque estes días hai pánico, hai moito medo, a cousa non está fácil. Estade pendientes.